A sinopse do espectáculo di que vos preguntades se é posible o amor nesta sociedade tardo capitalista. No espectáculo nos facemos esta pregunta porque tamén non la facíamos na vida, a directora e eu, Patricia Rodríguez, e seguimos facéndonos a mesma pregunta, porque os espectáculos non están para dar respostas, non? Isto é un pouco... Hai que facer preguntas. Hai que facer preguntas, darlle aí un pouco a cabeza, facer pensar, tamén rirnos das propias preguntas que nos facemos os seres humanos, porque ao final estamos aquí na vida purulando, preguntándonos cousas e morreremos sen ter a resposta da maioría das que nos preguntamos, principalmente xa que é isto, que facemos aquí, que é o mundo, a vida. Entón, como vamos a poder responder a eso? Non podemos, pero non lo podemos preguntar, e na pregunta está a chicha e a enjundia do espectáculo, porque mentres estás facéndote a pregunta estás reconectándote coas túas experiencias, coas túas vivenzas, deixándote tamén estar no presente, porque neste espectáculo pasan moitas cousas, e hai xa unha chada de anécdotas de cousas relacionadas co amor que xurden a partir deste espectáculo, así que hai que deixarse levar. Entón tamén un pouco como Tinder ou Grindr, estes